Ola, para preparar a PAU de Física 2026 imos resolver un exercicio da convocatoria extraordinaria de 2025 sobre interacción electromagnética. O enunciado nos fala dunha espira conductora que está no seo dun campo magnético uniforme e danos tres situacións e temos que decir en cal delas o fluxo é máximo. Ben, primeiramente definimos o fluxo magnético, que é a integral do campo de inducción magnético polo diferencial de superficie. Ao ser o campo magnético uniforme pode sair fora da integral, quédanos así. Finalmente a integral do diferencial de S é B por S, e isto aplicando as propiedades do produto escalar, quédanos o módulo de B pola superficie, polo coseno do ángulo que forman B e S. O que vemos, por tanto, é que o fluxo é directamente proporcional a B, a S e ao coseno do ángulo que forman as dúas superficies. No primeiro caso, no apartado A, nos di que diminúe a superficie da espira. Según vemos, se a superficie da espira diminúe, a consecuencia será que o fluxo disminúe tamén, polo tanto, esta resposta é falsa. No apartado B, o que nos di é que a espira se dispón paralela ao campo magnético. Neste caso temos, entón, nun plano, a espira, e o campo magnético tería, por exemplo, esta dirección paralela á espira. Aquí hai que ter moito cuidado e ter en conta que o vector superficie da espira é perpendicular a ela. Ao ser perpendicular á superficie de espira, é tamén perpendicular ao campo magnético. Polo tanto, ao calcular o fluxo, o que temos é que nos queda aquí o coseno de 90, que é 0, polo tanto, aquí o fluxo é mínimo tamén, e esta resposta é falsa. Finalmente, no apartado 3, onde a espira está colocada perpendicularmente ao campo magnético, aquí temos tamén novamente a nosa espira e o campo magnético sería perpendicular ao plano que contén a espira e, polo tanto, o vector superficie quedaría paralelo ao campo magnético. Neste caso, entón, a hora de calculalo, o que temos é que o coseno deste ángulo é o coseno de 0, que vale 1, e, polo tanto, esta sería correcta, onde temos o fluxo máximo.